Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. O mellor... Bos días, nenos e nenas. Hoxe vimos contarvos un conto que se chama A cousa que máis doe do mundo. Este conto está protagonizado por animais. E por aquí temos a lebre, que é un coello máis grande, e por aquí está a hiena, que é como un can con chepa. Era unha vez unha hiena e unha lebre que se encontraron camiño do río. Hola, amiga lebre. Hola, amiga hiena. ¿Quieres ir pescar comigo? Vale. E decidiron ir pescar xuntas. Pois pesquemos xuntas. Mentres estaban pescando, a lebre preguntou: Sabes cal é a cousa que máis doe do mundo? A pisada dun elefante? Non. A picadura dunha abella? Claro que non. A dor de moas? Segurísimo que non. A hiena, farta do xogo, dixo: Pido papas, xa non xogo máis. A cousa que máis doe do mundo é a mentira. Ja. A mentira doe menos que unha rabuñada no pé. Entón, a lebre propuxo: A ver, chulita, máncame nun pé e demostrareiche que a mentira doe máis. A hiena, sen pensalo dúas veces, cravoulle os dentes nunha pata e botou unha risada maliciosa. Ah, ja. A lebre berrou de dor Ah! e patín patán desapareceu coxeando entre as árbores. Ah! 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 En poucos días a ferida curou. Unha mañá, mentres todos dormían, a lebre foi ao palacio do rei, achegouse á entrada e aquí que me pouso, aquí me levanto. Deixou un bo pastel diante da punta. Así chegaron os primeiros visitantes. A mosca nai e o seu séquito danzaron con curiosidade alrededor de tan suculenta obra. Este pastel é para vos, pero teño que confiarvos en segredo. E contoulles a historia da hiena. As moscas pensaron: que non aprende polas boas, aprende polas malas. E decidiron axudar a lebre, que marchou confiada. Pouco despois, o galo cantou. Kikiriki! E no patio real empezou a sentirse rebumbio. Os gardas, ao descubrir a desfeita, foron chamar ao rei. Hola, boas? Si, pode vir a vosa majestade? Vale. Ah! Que non se despertarme a estas horas. Majestade, atopamos diante da porta un pastel de De caramelo? Non, de De cacahuete? Pero os gardas non lle daban a resposta por non enfadarles. E tivo que ir mesmo a comprobar de que se trataba. Estos gardas! Cando viu tremendo pastel de cacao non era, botou pestes. Indignado, mandou reunir a todos os animais do poboado para descubrir o culpable. Ali estaban todos. A hiena. Hola. O león. A cebra.
a cabra, o mono, a rá, o tigre e a xirafa. Non faltaba ninguén. Só a lebre, que contemplaba a escena agachada detrás dun mato do xardín. Quen é o responsable desta ofensa? Fuches ti, mono? Fuches ti, xirafa? Non. E ti, tigre? Non. Fuches ti, rá? E ti, cabra? Fuches ti, cebra? Fuches ti, león? E fuches ti, hiena? Non, eu tampouco. Algún de vos mente? Berrou o rei rañando na cabeza. Cando un rei raña na cabeza non é que teña piollos, é que está preocupado. E foi pedir consello aos sapos. Sí. Sí. Moi ben. Os sabios chamaron polas moscas e o rei faloulles con voz grave. Todo mundo sabe que as moscas son amigas dos cheiros e coñecedoras de case todo. Ninguén discutirá vos a palabra. A mosca nai, seguida polo seu séquito, demostrou as súas artes como bailarina. E finalmente pousou pensativa. Esta mañá, antes do canto do galo, viñamos remexer no lixo de palacio. E cando estábamos en plena faena, vimos a hiena facendo... A hiena quixo defenderse, Eu non fun. Sí, fuches ti. Eu non fun. Que sí, fuches ti. pero ningún animal lle fixo caso. Aquel día sentiu unha dor tan grande no peito que fuxiu do poboado mirando atrás co rabo entre as pernas. Eu non fun. Sí, fuches ti. Non, eu non fun. Que sí, fuches ti. Non, eu non fun. Que sí, fuches ti. E así aprendeu que de todas as feridas a cousa que máis dói do mundo é a mentira. Biches! Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. O mellor é de lobos ou tamén doutro animal. Pode ser de sereas ou tamén dun paspallar. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Pois imos contar un conto moi especial. Non sabemos de que trata, mais pronto se saberá. Teremos ollos abertos, o cu pegado no chan.